O presidente da Deputación de Pontevedra presentou este luns ante alcaldes e alcaldesas da provincia os plans de investimentos do organismo provincial pros concellos de menos de 50.000 habitantes, é dicir, todos Agás Vigo e Pontevedra pro 2026. Non teñen precedente en toda a historia da Diputación de Pontevedra. En total, acadan os 128 millóns de euros. Son 128 millóns de euros para que os concellos afronten o que de outro xeito sería imposible afrontar. 128 millóns de euros que son posibles grazas á estabilidade desta administración, da Diputación. E 128 millóns de euros dunha Diputación que pensa, que traballa e actúa para coidar desta provincia extraordinaria. En detalle, o Plan Máis Provincia do vindeiro ano contará cunha cifra de récord de 50 millóns de euros, 1,8 millóns máis que neste 2025. Volverá rachar un récord ao contar cun orzamento de 50 millóns de euros. 1,8 millón de euros máis que o ano pasado, un 3,7% máis que o ano pasado, e non só para construir unha provincia máis equilibrada, senón para seguir a carón dos concellos cando máis son precisadas. Con todo, entre as novidades máis destacadas deste plan está a posibilidade de que os concellos que desexen realizar investimentos de carácter plurianual poderán optar á concesión anticipada dos fondos que lle corresponden á liña 1 do Máis Provincia do ano 2027. Se un concello lle corresponden 500.000 euros e necesita 1 millón de euros para realizar unha obra plurianual, pode solicitar xa o investimento correspondente ao ano 27 da liña 1 e podela financiar ao 100% con fondos provinciais. O segundo dos plans presentados foi unha nova edición do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas que na súa terceira entrega volverá a beneficiar aos 59 concellos de menos de 50.000 habitantes. Contará con 8 millóns de euros de orzamento e son tres plans que suman os 20 millóns de euros que puxemos a disposición, aquí imos poñer a disposición para a mellora das instalacións deportivas municipais. Ademais, haberá segunda edición do Plan Provincia Extraordinaria Plan Extra para executar proxectos estratégicos nos concellos. Está a ser fundamental no ano 25 e vai a ser no 2026, porque tamén lles quero anunciar, lles quero adiantar que con carácter inmediato vamos a lanzar o segundo plan extraordinario, provincia extraordinaria, dotado con 35 millóns de euros. Ao mesmo tempo, o presidente Luís López adiantou que o goberno provincial decidiu pagar por completo o crédito solicitado no 2021 para financiar o plan Reacpon. Vaise amortizar unha débeda pendente de 19,5 millóns de euros.